O material roubado atopábase almacenado nesta nave de propiedade municipal no lugar do Camiño Ancho. Foi o propio encargado de obras do concello que se decatou de desaparición das ferramentas e interpuxo a correspondente denuncia. As investigacións realizadas pola Garda Civil propiciaron a detención dun veciño da localidade, con iniciais RSG, quen ao parecer xa as puxera a venda nun negocio destinado ao comercio de obxetos de segunda man. Os axentes conseguiron recuperar a maior parte das ferramentas sustraídas, a excepción dunha lixadora. Os feitos xa foron postos en coñecemento do xulgado de Garda de Ribeira, que é quen instrúe agora as dilixencias. Dase a circunstancia de que este individuo, coñecido como o Nigeria, que conta ademais con numerosos antecedentes policiais por este tipo de delitos, era a persoa que o Concello lle autorizara o uso de xeito temporal como a vivenda social da antiga Escola Unitaria do Camiño Ancho, lugar no que se atopa precisamente a nave municipal onde se sustraeu a ferramenta.